Cando foi na guerra, que viña a Ourense, cando tía que vir no tren, de coche non había. E ela non sabía ler, depois sabe que a mí non foi á escola, nada, daquela non había escola, que eran os fillos eran máis vellos que min, os máis novos eran máis vellos que min. E levaba un periódico, non sei por que eu quería, non sei se alguén na casa lía, se algún dos fillos lía, non sei. E levaba un periódico, e iba lendo o periódico. Non se vende. Nada, pero lía... No, é posto ao revés. E iban dous señores, finos, de sombrero, con corbata, cuello duro, blanco, uns señores ben postos. Iban mirando, iban todo falando, as fuerzas republicanas avanzaron tal por tal, bueno, que era na guerra. Os que había, e o Franco estaba retrocedendo todo para atrás, e aqueles conocías que eran fascistas, e claro, sentía que eles puxeronse un pouco nerviosos, que había que perdían os deles, entón acercaronse, foron cerca no tren, que bate pé, que a xente daqueles había poucos, a xente andaba moita, e que lle dixo un día, señor, pero usted leva o periódico do revés. E dixo, é igual, para mí é igual, eu leio igual. Eu tamén leio igual, dereito como do revés. E entonces dixeronlle que lle compraba o periódico, que lle daban doble, do que costaba. E resulta que iba desde Ourense a Peares, pero a estación era cerca, e así baixaba se iba a pé. Entonces dixo que sí, que lle deixaba, pero que tiña que ler outros artículos máis, e despois lle deixaba. E foi lendo hasta a estación de Peares, e ali, vai, colleu os cartos o dolo do periódico, e de parece que as escaleras marchou, ahora que o lean. Like a bird on the wire, like a drunk in some old midnight choir, I have tried in my way to be free. Like a worm on a hook, like a monk bending over the book. It was the shape of our love twisted me. If I have been unkind, I hope you can just let it all go right on by. If I have been untrue, it's just that I thought a lover had to be some kind of liar too.